gañou tamén nun partido que vimos en directo. Cantos partidos vemos da terceira galega? 5 vimos. E que gusto dá, Gañou neste caso ante o Polvorín. Non hai xocarro. Non hai xocarro, nin máis nin menos, un partido que se xogou esta mañá e onde o Racing volveu a amosar pois as súas virtudes. Equipo que non encaixa, xunto coa Unión Deportiva Ourense, o equipo menos goleado da categoría. Faltaba o dianteiro centro titular, Juan Antonio, e quen entra, Joselu, que é un auténtico luxo para a terceira división. E, bueno, un partido moi disputado, onde o Polvorín tivo as súas oportunidades e que se viu condicionado por esta xogada. O árbitro non o dubidou e asubiu o penalti. Sí que parece, non? Sí. Que llegan na posición. Eu creo que arrola o xogador do Racing, o penalti que vai a transformar pois o mestre desta terceira división, Pablo Rey, un máis para a súa conta. E ademais o Polvorín que tivo o hándicap de quedar en inferioridade numérica pola expulsión de Manu Núñez. Ao final o Racing mesmo puido marcar o 0-2, primeiro con ese remate que foi o Pau e despois fixadevos San Martín. Que bonito remate contra a Escadra, faltoulle só o gol.